sí señor. Moitas grazas. Pero seguimos chollando, imos agora cara a terraza máis polémica de Vigo, esa que fixo unha veciña collendo o espacio da Beirarrúa. Antonio Mosquera, non sei se lle vai durar moito, ademais penso que falaches coa dona desta terraza, non? Bueno, compañeros, imos contar esta historia. Antes de nada estou con Xosé, un veciño daqui, que se prestou a contarnos a historia. El non foi quen denunciou, quero deixalo claro, non foi quen denunciou, pero sí coñece a historia. Efectivamente, hai uns minutos acabamos de falar coa señora, a señora encantadora, contounos que iso todo era falso, que estaba farta porque ten moita presión mediática nos últimos días, que nos informamos ben que esa información que se está dando de que a terraza é ilegal, que é falsa. Eu estou con Xosé porque me gustaría saber toda esta historia. Xosé, veciño de aquí, sabe a historia. Antes ali había un negocio, non? Sí, había una carnicería pescadería. Y se fixeron unas obras y durante un tiempo estuvo la Beirarrúa libre. Lo que pasa que de pronto, fará, no sé, 2, 3 anos, se puso aí ese peche de aluminio. Falamos que houve, houve unha obra para converter a carnicería peixería nunha vivenda. Isto sería máis ou menos sobre a pandemia, 2019... Ou antes. Un pouco antes da pandemia, 2019 máis ou menos. E nese momento foi cando se ampliou o terreo para gañarlle o espazo á terraza, porque antes como era? Cando era carnicería, peixería, como era? Era exactamente igual como está agora, pero sin ese peche de aluminio. Sin ese peche que se ve, compañeros, de aluminio escuro ao redor. Había unha Beirarrúa por diante. Eu me imagino que cando fixeron a obra, pero eso é unha empresa que me imagino eu. Unha impresión miña, ¿no? De que cando se fixo a obra, os concellos sempre piden que se los retranqueos. É dicir, hasta onde va la línea de lo que es público e de lo que es privado. Vamos a chegar un pouco que se están achegando os compañeiros. E eso tiene que ser cedido ao concello. Va incluída en la licencia. Porque dime unha cousa, Xosé, antes, cando había ese negocio, peixería, carnicería, podíase circular libremente, podíase pasar. Era unha Beirarrúa libre. Era unha Beirarrúa libre, non? É dicir, aí había entrada, pero era unha Beirarrúa libre. E desde que se fixo a obra para convertela en vivenda, pechouse e aí se cortou a Beirarrúa, non? Porque parece que está no chan de Incluso foi comentado na parroquia, ¿no? Porque nadie, incluso la propia asociación veciñal, non fixo absolutamente nada porque pensou de que eso, si se pechaba, era porque iba con todas las de la ley, ¿no? Claro. Lo que no pensaban era que era terreo cedido ao concello e que ao concello non sabemos por que causa non se le había reclamado hasta fai 2 ou 3 años, ¿no? Agora trascende esa información de que iso non está legal e parece ser que lle poden exixir a propietaria que o derrube, pero ainda que falamos con ela dixo que non o construíra ela, esta muller. Que foi encantadora, que foi a familia. Ela herdou xa esa casa con esa terraza construída. Foi o pai. Esa son la inquilina, la do baixo. A que vive unha inquilina, ni sequera é a propietaria. La do baixo é unha inquilina, claro. No, los propietarios viven arriba. Vale, aí chegou a confusión. Nos falamos entón coa inquilina. Nos falamos entón coa inquilina. Nos estamos aquí ben de luz, compañeiros. Vale, entón con quen falamos foi a inquilina, pero aí está a situación. Non sei que vai pasar ao final. Aos veciños chamoulles atención. Esta información trascende agora. Parece ser que poden obrigar a esta propietaria a derrubar esta terraza. E, compañeiros, é a información que temos. E os veciños tampouco saben... O asunto é claro, é dicir, o concello, polo que fala a prensa, se le ha percibido xa para que tiene que sacar ese peche y que le da un plazo incluso de 1 año y si no es así, es la actuación normal do concello. Va imponiendo mensualmente una multa que se va incrementando, ¿no? O sea que antes o después me imagino que lo sacarán de aí, ¿no? O tema, compañeiros, o que nos contan os veciños é que antes había aí un negocio, unha peixería, carnicería, que estaba iso aberto, que había libre paso, pero desde que se fixo a obra para adaptar ese negocio a unha vivenda, pechouse en terraza e parece ser que, sí, que colle esa Beirarrúa, ese espacio público. Eso foi exactamente o que acontece. O da licenza ou non, pois parece polo que trascendeu que non ten esa licenza, que está sobre solo do Concello Municipal e que lle poden obrigar a tiralo. Xosé, moitísimas grazas por aclararnos todo isto. Foi unha sorte atoparte aquí polo camiño, Algúnha cousa, compañeiros? No, preguntarlle o único si lles molesta moito os veciños, entendemos que é algo que non debe estar aí, é algo que agora mesmo é ilegal, pero si realmente é unha molestia moi grande para os veciños. Si vos molesta, si os veciños vos causa unha molestia grande. Imos ver, é unha curiosidade máis que outra cousa, non? Non tiene moito sentido en toda unha Beirarrúa atoparte aí unha cosa aí pechada, non? É certo. Que moleste ou non moleste, lo que foi sorprendente daquela
que se atreveran a facelo. E incluso, como era unha cosa tan evidente e tan visible, pensamos que contaba con todas as... E que é bastante visible, verdade? Porque está claro. sobre a beira-rúa. Claro, está cortada a beira-rúa totalmente, Sí, claro. ¿no? Literalmente, se aprovechó de la beira-rúa para hacer ahí una ampliación para esos inquilinos que hay agora, ¿no? Entonces nadie se molestó ni en comprobarlo, ni digo, incluso la propia asociación veciña, ¿no? Claro. La sorpresa fue Ninguén ahora... sospeitou nada. No, incluso do propio do Concello. Es decir, es una zona muy transitada. Por aquí la policía, los motoristas pasan todos los días, incluso varias veces. No, tampoco al Concello debería pillarle de sorpresa, ¿no? Foi unha cosa moi extraña. Pois, bueno, saiu este tema agora, compañeros, quero insistir. É un veciño que sabe a historia, non foi quen denunciou, que eso quero deixar claro. É un veciño que sabe a historia. Algo máis, compañeiros? Nada máis, Antonio, moitísimas grazas. Queda claro esa mensaxe, el sabe a historia, non foi el quen denunciou, e parecía que tampouco estaban moi molestos. Claro, pensamos agora, fixadevos, dende 2023, que estábamos aprendendo esas imaxes, eu pensaba agora nas persoas maiores ou persoas con mobilidade reducida, que aí sí que teñen un problema importante. Ou invidentes, persoas cegas que vas andando e de repente topaste con ese atranco aí no... No, aí non estades dentro, Antonio. No, pero xa decía o veciño, Que mira o YouTube. non é molesto, é curioso. É unha curiosidade, tan curioso que é topar unha terraza Sí, pechada. pero que é unha cousa que estes atrancos nas beirarrúas é máis normal do que habitual do que Para que parece. escoites. Si tens que pasar nesa situación, lamentablemente, tive varios meses nunha cadeira de rodas e de repente o meu concello, Oleiros, que é un concello avanzadísimo en servizos e tal, aquelo me parecía Himalaya. A miña cadeira de rodas, todo eran atrancos, todo eran bordillos de beirarrúas. É un problema que se leve unha beirarrúa así porque sí, pero bueno, se o toman por curioso, pois que o pasen ben. Sí, pero curioso, vemos curiosidades dese tipo por Galicia adiante por todos os lados. Sí. E xa non digamos, cando chega o verán, moitos negocios que amplían as terrazas, pois xa non digo a beirarrúa, a rúa prácticamente. Só faltaba que ahora saltara un xabaril, porque Sí, xa se xuntaría todo. tiñamos un relato completo. Perdóneme que agora que hablades do verán, e así que estamos falando de calor, iso. Antonio, moitas grazas. Antonio veciño que estaban ali ao sol, que se poñan a sombra. Estaba xa colorado, estaba